Estimado director, son o asasino dos dous mozos deste Nadal no Lago Herman. E da moza o 4 de xullo... Quero que publique esta clave na primeira páxina do xornal. Quero a clave na edición vespertina. Graysmith, non tens que acabar ese dibuixo. O asasino do Zodíaco chegou a San Francisco. Outra carta. Os nenos son un bo objetivo. Púxose un alcume. Grego, código Morse, climatolóxicos, astrolóxicos... Gústame matar xente porque o home é o animal máis perigoso que se pode matar. Como se fai iso? Zago moitos crebacabezas. Algúns suspeitos? Uns 90 cada. Eu xa levo 500. Con 4 escenarios distintos. Ningúna pegada útil. Non podes usar aquí a lógica policial normal. Está cambiando a pauta. Dines dixo que eras debuxante. Sí. Que facías no campo de tiro? Saba que eu podía facer algo. É unha especie de Boy Scout. Son un Eagle Scout, señor, de primeira clase. Estiven pensando. Madia leva. Non hai probas, Robert. Como que non hai probas? Polas claves, polas botas militares e os coitelos ensanguentados. Todo circunstancial. Por que o tens que facer? Porque ninguén máis o fai. Dave, cometeu un erro. Arrédate da metá. Paul, estás ben? Non. Por que o fixeches? Saíches en público para que el te vise. Sí. Diga. Zodíaco era traballo meu, non é traballo teu. Pero segue ceigo por aí. Matar é a súa compulsión. Domínao, leva-o nos amos. Xesús. Que foi? Esquíos. Está falando co Zodíaco. Estou citado aquí cunha persoa. Podo levar ata unha gasolineira. Sempre anda de noite axudando xa. Non son o Zodíaco. E se o fose, tampouco yo lo ia dicir. Seguro que non hai ninguén máis na casa.